Hoxe, imaxina, en 2 minutos falamos de alosexualidade. Alo que? Que é iso? Pois probablemente ti sexes alosexual, aínda que sen sabelo. Pero imos comezar dende o principio. Sabedes que orientacións sexuais existen? Esta é fácil. Homosexualidade, atracción sexual romántica cara ao teu mesmo xénero, bisexualidade cara a todos os xéneros, heterosexualidade cara ao xénero oposto e a sexualidade, non vos esquezades desta porque é moi importante no vídeo, cara a ningún xénero, é dicir, cara a ninguén, a ausencia de atracción sexual. Ollo, aínda que na homosexualidade, bisexualidade e heterosexualidade adoitan coincidir, existen dous tipos primarios de atracción, sexual e romántica. As persoas asexuais non sinten atracción sexual, aínda que si teñen desexo sexual ou líbido. En todo caso, a ausencia de líbido sería un tema médico. Pero si poden sentir atracción romántica, poden ser homorrománticas, birrománticas, heterorománticas ou arománticas, se tampouco sinten atracción romántica. Ben, xa sabemos que é ser asexual, pero alosexual? Precisamente si sentir atracción sexual. O oposto da sexualidade. Unha persoa alorromántica si sinte atracción romántica, unha persoa alosexual si sinte atracción sexual. Por tanto, todo o resto de orientacións sexuais, non sendo a sexualidade, pertencen á alosexualidade. E ata aquí o vídeo. Ou non? Pois non. Hai unha serie de persoas que si sinten atracción sexual e ou romántica, pero que entran dentro do chamado espectro sexual. Se sintes atracción, és alosexual, iso está claro. Entón, por que hai persoas alosexuais que entran dentro do espectro sexual? Pois porque a súa atracción sexual non é normativa, no sentido que experimentan de forma diferente a maioría dos sexuais, en intensidade, frecuencia, etc. Sobre estas persoas, como as grisexuais ou as demisexuais, falaremos no próximo vídeo.